Un programa integral que pon o foco sobre as persoas coidadoras de pacientes con demencia é a proposta que impulsa a área sanitaria de Pontevedra e o Salnés. Estas personas tienen un riesgo muy alto de sobrecarga emocional, pueden sufrir trastornos emocionales, físicos, aislamiento social. Entonces, a veces son los grandes olvidados. El cuidador, lo primero que se plantea es, yo creo que, ¿qué va a ser de mi vida? ¿Podré cuidar? ¿Qué sufre con el paciente al que se le diagnostica? Hoxe foi presentado no Hospital Provincial. Para desenvolvelo, a área sanitaria conta coa colaboración de AFAPO e a Universidade de Vigo, apostando por un enfoque integral e multidisciplinar que atende tanto as necesidades asistenciais como psicosociais destas coidadoras. Evidentemente, el cuidador ante la enfermedad, la respuesta que da la sanidad pública es muy corta, ¿no? Para eso existimos nosotros, la Asociación de Familiares, que es lo que nuestro ADN facilita un poco de consejo a las familias cuidadoras que tienen esos problemas. Si tú conoces la enfermedad, si tú conoces las características de la enfermedad y conoces la evolución de la misma, la calidad de vida que vas a tener es muy superior a si tienes ese desconocimiento. O programa conta con 24 sesións presenciais en formato grupal. As 12 primeiras desenvolveranse no Hospital Provincial. Están dirixidas por profesionais de enfermaría e contarán co apoio das áreas de neuroloxía e educación física. Traballaranse competencias relacionadas co coidado das persoas con Alzhéimer, con formación práctica, exercicio físico ou técnicas de respiración. Consideramos que son sesiones muy completas, con una actividad interprofesional muy interdisciplinar, muy sustentada y que consideramos que va a ayudar, o la idea es que este proyecto piloto después se exporte a otros centros de Galicia y que vaya a ayudar al cuidador a que sea capaz de autocuidarse, porque ese autocuidado va a repercutir de forma directa en la persona a la que está cuidando, ¿no? As 12 restantes serán nas instalacións de AFAPO. Centraranse nos aspectos psicolóxicos, relacionais e sociais do coidado. Participarán unha psicóloga da entidade e unha traballadora social da área sanitaria. Porque es la primera vez que se hace un proyecto de ese tipo para poder tener las armas suficientes después para aplicarlos a las familias y cuidadores. Esto es algo que para nosotros nos llena de satisfacción, un reto importante, y estamos muy ilusionados gracias al desarrollo de este proyecto. Cuidar a estos pacientes no es fácil, a veces se sienten muy solos, muy aislados, y cada día se despiertan además con la idea de que su día solo se va a centrar en el cuidado de ese paciente y que su vida prácticamente desaparece. A posta en marcha deste programa pretende contribuír á mellora do benestar das persoas coidadoras, á reducción da súa carga emocional e o incremento da calidade dos coidados. Ademais, reforza a humanización da atención sanitaria e social no ámbito da demencia.